Estudios Abertos ten esa dimensión de intentar vertebrar e tecer fíos entre sector cultural, sector educativo, sociedade, empresas, etc. Desde o punto de vista de facer pedagogía sobre a arte que se fai aquí, sobre os artistas, os profesionais da arte contemporánea, das artes plásticas que hai en Ourense. Xogamos coa idea da chincheta, que o marcador que aparece nos buscadores en Google Maps e estas cousas, como concepto de poñer no mapa os artistas e artistas que existen na cidade. E desde ese punto de vista de posta en valor, pois o que facemos é abrir as portas simultaneamente de todos estes espazos que poden ser visitados de xeito libre durante estes 3 días, que é o día 24, 25 e 26 de outubro. Esta ano, ademais, ten unha dimensión máis provincial, porque hai máis espazos fora, aparte dos 10 espazos que abren na cidade, hai 4 talleres de artista en Allariz, en Xunqueira de Espadanedo, en Esgos, en Bande, e isto implica pois que queremos generar unha certa mobilidade libre do público que poda asistir organizándose as súas visitas. Escollemos facer esta presentación nas portas do Museo Municipal polo seu valor simbólico de estar movendo un proxecto que quere abrir portas ante unhas portas pechadas do museo. Ao mesmo tempo, como chamada a atención da necesidade de implicación das administracións coa arte que se crea, porque ao final, digamos que os artistas e o que se crea, a capacidade creativa das cidades é o que fai diferenciar unha cidade da outra, non?